Pitágoras di, dentro de nós temos 4 vidas sucesivas, encaixadas unha dentro doutra. O ser humano é mineral, vegetal, animal e un ser racional. Entón, debemos coñecernos nesas 4 voltas.
main, l'été sommeil. Sommeil. La selva, aberta ao soño animal, nas rochas do equinoccio, ruxen as bestas.
le cercle tu deviens un chercheur d'or, de rêves et livres de la misère brusquée. Matin du dernier gel, de pierres incertaines, ici la brume s'épand au fond de l'œil. Octubre sagrados feitos, louros al cor, a doçurados vacelos. Chance du matin, brume sous le fleuve, ainsi pénètres-tu le monde flottant. Le fleuve nous rêve, la forêt réveille, soudain Mélusine se peigne sur les rives. Moitas grazas. Moitas grazas pola vosa presenza. Quero explicar un pouco de que vai iso. É un proxecto común. Ao final xuntos moito máis xente. Empezando por Tono Galán, que quero agradecer desde o meu corazón por todo o que nos aportou neste proxecto. Entón, é un libro de artista man a man,
sumose despois Rubén Finice, que non pode estar aquí hoxe, coa súa aportación non só artística, pero tamén digamos o soporte técnico do taller de Mil Pedras, que hoxe xa non existe, como sabedes. Despois sumaronse os amigos músicos que tiñan algo que ver co principio diso, a máis dunha visita a Penaforada de Coiros. Alberto Lasso, o citar, e Carlos Baral. Tamén agradecer as aportacións que xurdiron no camiño ese no transcurso da elaboración do libro de artista, do libro do obxecto que iso, a Laura tamén, que se xuntou ao final e que a súa aportación foi moi importante para cocer cosas decisivas para armar o libro ao final. Laura, que está aquí, moitas grazas. Tamén unha aportación de Tati Mancebo, moitas grazas a elas dúas, e grazas a Cristina do Babar. Bueno, e agora vai seguir unha pequena actuación. Vamos a llamar aquí a nuestro amigo. Imos chamar ao noso amigo Xulio Kunz. Que ya es una buena.
Espero que fose unha noite agradável para vos. Bueno, pois espiernos sí que o facemos moitas veces nas noites dos Penedos, nas noites das Debezas, do Val tamén, que me referí ao final, espiernos a vida e a vivir as 4 voltas. Moitas grazas pola vosa existencia, máis unha vez moitas grazas polo traballo que fixemos cos meus compañeros, coas miñas compañeras, dunha cousa feita a man, feita, como dicían os punks, feita por nos mesmos, nos mesmas, feita unha cosa feita xuntas en colaboración. Moitas grazas.